É um mundo afora.
Abstencións? Pasamos entón ao punto número 2, que é a aprobación se procede do plan económico financiero. Pois o dictamen do plan económico financiero se tratou na comisión informativa que tivo lugar o 22 de novembro de 2012. Pois di que primeiro que se entende por presentado no seu caso para a aprobación o plan económico financiero será traslado do mesmo aos organismos encargados do seu seguimento. Este plan, como xa se falou bastante na comisión, é un plan que ven derivado da situación que ten o Concello, e neste plan se abordan cales serían as causas do endeudamento do Concello e ao mesmo tempo se proponen unhas medidas para poder para non continuar nesta línea, para evitar volver a estar no mesmo verse no mesmo caso. En resumen, este vai ser o principal deste plan económico financiero. No seu grupo, antes de comenzar, estamos a mañana na nota do interventor, queríamos un par de aclaracións. Na página, como aquí, o capítulo 4 presentado a proxección para 2013 de 86.000 euros, con ter en conta que a subida inclúe tanto gasto social como o siguiente cambio de criterio central. No capítulo 4, que presenta unha proxección para 2013 de 86.000 euros. O sea, que se incrementou. Queríamos saber por que era a que era debido ese incremento. Creo que recordar que eran 50.000 euros. Son as funcións nominativas, son basicamente o mesmo que este ano, en cambio, aparte de los totales por o tema de becas. Hai becas e premios que non sei por que neste concello estaba como gasto corrente, tanto jornadas subdivisiones da parte 80 da ODE e expresamente becas e premios. Entón, obviamente, móvese ese importe. O sea, non hai posibilidade de baixar. O resumen é vai se facer no capítulo 4 o mesmo, exactamente, coa diferencia de ese cambio de contabilizar esas becas e premios no caso de que as haya, sempre no 4. Claro, porque despois poñenos que a presión para o capítulo 7 recolle unha forte baixada limitando esa subvención nominativa a financiación das primarias. O sea, as outras subvencións pasaríanse para o capítulo 4. No, o 4 que era como o que partiu foi o 4 que era como está, a matización que dixera antes, no 7, como actualmente a única subvención é a de terra hermana, mantela. Hai que ter en conta que o plan sempre ven referenciado a diferencias 2011 e 2013. Entón, por iso digo, se mantén o capítulo 7, mantiven a subvención que este ano, no 7, no 11 había máis no capítulo 7. Non estaba no 11, posiblemente fosen subvencións para a habilitación ou alguna cosa desa liña, non sei, que podido haber no 2011, que é unha comparativa dos importes, sencillamente. Claro, pero... Non sei se podes ter para ti mellor camín porque... No, evidentemente non me lembro. Claro, pero por eso queríamos saber... Claro, se me houvese dito antes o comprobado. Claro, estuvimos xa mañana, pero non estaba disponible. Claro, por eso queríamos... Pero básicamente isto. O capítulo 7 quedaría o de terra hermana. E o 4 quedaría como está este ano. E o resto das subvencións nominativas están recollidas... Claro, as subvencións nominativas hai que ter en conta que non están recollidas, está estimado o que serían, pero non poden estar recollidas porque este non é o ámbito de recolleras. Sería un orzamento ou unha modificación ás horas de uso do orzamento, como se fixo neste ano, onde se recollería. Aquí o que se fala é de importes. Sí, claro. Bueno, nos, despois xa de analizar na comisión de economía que tivemos a pasada semana, pois desde o
a comisión pasada e analizar o plan económico, vemos que a única débeda, non sei se me pode corregir o interventor, que deixou o Grupo Socialista foron en torno aos 200.000 e pico euros, non, de facturas de pago a proveedores, non? Que se máis deuda. Claro, problema. Débeda estaría as facturas de pago a proveedores, pero non son 200 pico, son 400 pico. No, aquí son 200 e pico mil euros. No, Bueno, independentemente de eso, a deuda que hai, digamos, se podemos chamar, é a deuda de pago aos proveedores, non? Sí, mais a circulante de facturas pendentes, que sería obviar que non teño datos. Habría que sumar, pero a deuda bancaria que existe no Concello, quedou saldada, creo que a mediados deste ano. quedou saldada. Que a deuda bancaria. Entón, o Concello Cuntis non ten máis deuda bancaria, o sea, estamos... O Concello Cuntis terminaría este ano de saldar a pouca Vale, de o cual reiteramos, a deuda, inda que sean os 400.000 euros que podemos estar ou non estar de acordo, sería toda a deuda que deixou o Grupo Socialista. A nós do Grupo Municipal Socialista pois non nos gusta nada compararnos con outros concellos, porque o que realmente nos interesa é o Concello de Cuntis e o que nos importa é este concello. Pero bueno, se entramos en comparacións con outro concello, pois podemos observar ao noso alrededor concellos con deudas bancarias totalmente con deudas, sumemos deudas proveedores, deudas bancarias, sumemos todo nun lazo de deudas e podemos ver que as deudas son todas moito máis grandes ca que ten o Concello Cuntis e que tanto lle retiramos que foi culpa do Goberno Socialista, evidentemente que estuvo grande. Entonces podemos, como xa vimos na comisión, a unha pregunta do compañeiro do grupo non escrito, a situación do Concello Cuntis pois parece que non é tan económicamente tan mal, digamos, porque unha vez que terminemos de zanjar estas deudas con proveedores xa quedamos sin deuda alguna no Concello. Saldado isto, unha vez que se puxese a día os pagos, porque hai que ter en conta que, claro, estásme como preguntando que diga sí ou non, claro, tiene que ser 30 folios para... É un tema cheo de matices. Para empezar, o programa plan non é a débeda, porque nos fai entrar na obriga de hacer o plan non é a débeda, é o déficit, é dicir, o feito de gastar máis do que se interesa. Porque se pode entrar en circunstancias que lle obrigan a un plan porque ten moita débeda, non o caso. O que motivou o plan económico, como dio o plan, é o feito de que no 2011 hai un enorme déficit, casi un 17%. É dicir, que se gastou no 2011 moitísimo máis do que se usou. Esa circunstancia do 2011 é o que le va a justificar. Non é unha circunstancia de... Entendemos perfectamente, pero o que non se me entende vostede é que unha vez zanjada este tipo de facturas, digamos, quedaría o retraso de pagos aos proveedores, porque se arrastrase, cando cheguei en maio, fixen o primeiro pago do ano. Había, por inercia, un retraso de pagos nos proveedores. Eu entendo que podría ser que o Concello está plenamente saneado, pero plenamente, no momento que, ademais de facer isto, os proveedores xa non tivesen retraso nos pagos. E actualmente o sigamento porque hai un problema de falta de liquidez tamén, que tamén se arrastra e que vai se reducindo, pero ainda creo que a media, a última vez que comprei estaba en 30 días, habría que baixar os 40 legais, pero esa sería a seguinte fase. Vale, bien, pero eso xa non sería unha cuestión, eu que veña aquí, nos venimos a decir, que eso xa non sería unha cuestión de que venda atrás, de alguma forma, pero as facturas que estamos sin pagar son as facturas da hora desta legislatura e non da legislatura pasada. Vale, eu creo que nos entendemos o que quero decir. E outra cuestión que nos preocupa ao Grupo Socialista é que non entendemos como agora a final de ano, despois de pedir un crédito ICO para pagar esas facturas, agora a final de ano, antes do 31 de diciembre, como conseguimos pagar con recursos municipais ese crédito. Entonces, a ver se me explico. Entonces, cando se solicitou ese crédito, non se puido haber feito este recoñecemento extrajudicial que se vai a levar xa a cabo para pagar esta
estas facturas sin ter que ir a un crédito? Vamos a ver. É que o crédito non se solicitou. Hai que aclarar a situación. A débeda era sobre 480. Non teño agora os datos diante. Parte dos proveedores non aceptaron. Os proveedores que aceptaron entre a primeira e a segunda fase deben andar sobre 440, redondear, se queredes os datos exactos están no plan. Cando eu chego en mes de abril, non estaba feito non estaba solicitado o préstamo, dado que a intención a opinión da interventora anterior era que era mellor non pedir o préstamo, porque o préstamo suponía estar pagando recargos. Entón, esa foi a proposta que fixo, esa era a situación que había naquele momento. Cando eu cheguei, eu tiña outra opinión distinta, que era mellor pagar, porque a tesitura na que ponía os estados concellos era poden pagar vostedes ou se volve pago. Esa era a situación. En caso de que os concellos non pagasen, a parte de se volve pago, tiñan dúas posibilidades. Mediante un préstamo, a de anos, ou retendo da liquidación. Cando eu cheguei, a posibilidade non era posible pagar 430.000 euros directamente, porque a Caixa do Concello non ten ese importe totalmente. E os créditos que había tampouco era sostible. Entón, fíxose o primeiro expediente, que hubo un premio extraordinario, para pagar a parte que foi posible pagar naquele momento, que sobre a metade, máis ou menos. Entón, pagada ese importe, o Concello acordou os intereses da parte, que era asumible naquele momento, pero quedaba a metade pendente. Esta metade, o Estado se empezou a quitar. Entón, hai que, o Concello, agora a elección que queda é que o Estado se cobre, cobraríase o importe que pagou por nós, máis casi un 6%, 5,94, por estar, que podería, posiblemente, ademais subiría ao próximo trimestre, por estar referenciado o Ligo, ou pagar. Entón, pois, a decisión que, bueno, o que eu proponía era, hai que intentar pagar, porque que pagamos nós, o Estado se cobra e leva un 5,94. Estaría retendo durante uns 7 meses, porque, claro, non é que o Estado diga tedes 10 anos para pagar, como era na situación de pedir o crédito. O crédito non se pediu, por lo cal o plazo de pago é moi inferior, obviamente os intereses que se pagan, pero entón a proposta é paguemos o Estado agora, porque senón o Estado vai se cobrar do mesmo xeito e paguemos ese interés. Vale, pero o que digo, o que decimos nós, como non se pagou antes? De onde digamos, entonces, coloquialmente, de onde sacaron os cartos agora a final de ano para poder pagar estes 200.000 euros e non telos a principios de ano? Vamos a ver. A principios de ano non había, claramente. Eu, cando chego en maio, hai que ter en conta que hai que conciliar 400.000 euros. 400.000 euros é casi un 1% dos ingresos anuais ordinarios. Entón, non é algo que podas coller, toma 400.000 euros. Onte en Caixa había sobre 300.000, por exemplo. Entón, era importante pagar, pero hai que conciliar pagar o Estado para evitarse pagar este 6%, con pagar nóminas, con que os proveedores cobren un ritmo aceptable. Entón, ese era un dos temas. Entón, pagouse a metade. Estivos esperando, en parte, a ver como evolucionaba a Caixa e o resultado da liquidación, porque tamén a liquidación ia influir en a liquidación estivo terminada. Aquí hai moito que tras historial. A liquidación non estivo terminada hasta que se espera, creo que o 28 ou 29, non me lembro. Entón, a partir de aí, había xa que empezar a hacer isto. E hai que conciliar o pago do Estado co pago dos proveedores, porque tamén se hubiésemos pagado incluso se os tivésemos naquele momento, que non era posible, pago os 400.000 euros, pois a nómina daquele mes non, os proveedores, que foi un tema tamén de ir conciliando o pago do Estado con que os proveedores non se hacen máis excesivamente. Ese orzamento
euros a principios de ano. No, porque había un tema de créditos, pero tamén un tema de caixa. De todas formas, outra pregunta que nos plantexamos é se o orzamento estivera en vigor, teríamos que haber feito este plan económico financiero? Sí, porque o plan ven do resultado da liquidación de 2012. É a única causa do plan. Que a liquidación de 2011 dá todo o que incluso se o 2012 houvese sido un ano magnífico para o Concello, houvésemos ingresado que non ingresamos nunca, teríamos que facer o plan porque o plan dos resultados do 2011. Outra cosa é que no plan diríamos non se preocupe, o 2012 foi unha maravilla, pero teníamos que facer igual. Bien, outra un tema que nos preocupa e que xa nos falamos na comisión del, que nos dá unha dúda, é o tema de que pon aquí no plan que se vai a incrementar en 70.000 euros os patróns de lixo e sumidoiro. Non, quer dizer, que se vai ingresar. Que se vai... Non, quer dizer, como ustedes saben, creo que presentou na comisión, Sí. hai un retraso. Quer dizer, o plan hai que ter en conta que o plan financiero centrase moito nos ingresos que no momento nos que hai os ingresos. Hai que ter en conta que así como cando facemos o orzamento en España sempre estamos valorando que dereitos vamos a recoñecer, por exemplo, o IBI, a prova se se recoñece, que obrigacións vamos a recoñecer, a prova se recoñece. Os plans económico-financeiros, a sistema de liquidación do orzamento, cando se terminan de facer os ajustes, están moi centrados en canto se ingresa, máis o principio de o ingreso é para Europa o ingreso é do ano que entra na caixa, non do momento que se usa o feito. Entón, dende o punto de vista do plan, o feito de que haxa retrasos nas liquidacións de ingresos e vayan a decir dúas no mesmo ano é un ingreso. Porque non me lembro actualmente como está o retraso da anualidade, porque creo que hai un acordo de ir facendo dúas anualidades xuntas. É a estimación, unha estimación bastante baixa, porque realmente eso non é unha anualidade que son milloiros, pero o plan tamén eu quixen que fose o máis conservador posible aparte de valorar no momento de valorar os ingresos, porque se aparecesen ingresos a maiores sempre sería unha boa noticia e sería moi problemático na fase de execución do plan que dejase haber diferencias por non ingresar o que estaba previsto. Ese importe non é unha subida, é o feito de que coinciden de que no 2013 vas a cobrar dúas anualidades. Outra pregunta que nos suscitaba en canto baixaron os ingresos das aportacións tanto do Estado como da Xunta no ano 2011? Non sei se ten o dato. Claro, Non se sabe. Non pode decir de memoria canto que sabe. Vale, bien. Despois destas consideracións técnicas que nos parecen... Esta estimación, pero non, claro. Vale. Consideracións técnicas que nos parecían importantes aclarar, porque xa falamos na comisión que non tivéramos moito tempo a ver o plan, entonces pois creemos que é importante eso. Nos, desde o Grupo Socialista, creemos o técnico que é o interventor de que o plan ten que ser que é necesario, pois técnicamente pois parece-nos correcto e non vamos a debatir este tema. O que nos preocupa é que unha vez, que xa falamos tamén na comisión, que unha vez que aprobemos este plan, isto é como, digamos, un anteproxecto, un ante dos orzamentos. Entonces, preocupanos sinceramente que unha vez feito este plan, os orzamentos, digamos, que estarían totalmente xa feitos, non? Porque teríamos que seguir as directrices que nos marca este plan. Entonces, pois, preocupanos que neses orzamentos as inversións que existen son dúas inversións que son unha para a Plaza da Capela da Madalena e outra para o Paseo Fluvial do Río Gallo. Non discutimos desde o Grupo Socialista que sean unhas obras totalmente necesarias, pero creemos que neste Concello pois hai obras moito máis importantes que se teñen que levar a cabo
e que afectarían sobre todo aos servicios básicos dos veciños e veciñas de Cuntis. É dicir, seguramente que son moi necesarias, pero creo que hai que establecer unha lista de prioridades e como xa no ano 2011 pois as obras que se dedicaron, as inversións que dedicaron aos veciños e veciñas de Cuntis que repercutiran nos seus servicios básicos tan importantes no momento como este, como o que estamos atravesando, foron cero. Entonces, pois, neste ano 2013, ¿no? Si isto sigue adiante, vanse a facer humanizar unha praza e máis facer un paseo, bueno, facer un proxecto dun paseo do Río Gallo. Estamos totalmente de acordo, é que non xa foi un proxecto que o Grupo Socialista xa propuxera. Entonces, pois eso. A verdade é que nos parece un pouco vendo e analizando a situación do Concello en que non o 2013 vai a ser un ano no que non van a existir débedas ninguna, nin débedas a proveedores, nin débedas con entidades bancarias, pois parecenos un pouquiño floxo e un pouco a verdade que non é o que merece o Concello de Cuntis. Entonces, pois, bueno, a verdade que nos suscita bastantes dúbidas e bastantes... non sei, as cousas nos suscita. Bueno, nos estivemos analizando o informe e, bueno, este informe o que di é que a necesidade deste plan, segundo o informe elaborado por intervención, ven derivada da inestabilidade que houve no exercicio 2011, non? E as causas, como ben decía agora o interventor, e ademais como ben di neste informe, pois son, por unha parte, unha serie de facturas que foron, según ele, emitidas a marxe de calquera tipo de procedimento legal, pero tamén o atribuíanes a inexistencia dun orzamento para o ano 2011, en algún momento di, e deixa moi claro algo que nós levamos denunciando pleno tras pleno desde o ano 2010 e é o motivo polo cal, ademais, algúns de nós fomos expulsados do goberno municipal e é que neste Concello existe unha absoluta desorganización financiera e que os ingresos previstos están inflados e están generando inestabilidade e déficit, non? Ano tras anos. E, ademais, intervención neste informe pon 3 exemplos moi ilustrativos. Un é o que pasou co IBI rústico, estaba previsto recaudar 50.000 euros e se recaudaron 1.006.000 siquiera. Co ICIO se prevían 175.000 e se recaudaron non chegou a 30.000. En multas e en sancións tiña previsto recaudar no 2010 o goberno 30.000 euros e non recaudou nada, recaudou 150 euros, non? Son estes 3 conceptos e de aí ven tamén, como dio a intervención, a inestabilidade. Son estes 3 conceptos, o Concello recaudou 218.000 euros menos do que tiña previsto, non? A isto que ven recollido nun informe, nós queremos engadir que o Partido Popular, dende o Estado e dende a Xunta, baixou a aportación aos concellos e, concretamente, os veciños de Cuntis recibiron, o Concello e, en definitiva, os veciños recibiron do Estado e da Xunta en manos do Partido Popular 180.000 euros menos. E a isto haberíalle que engadir 466.000 euros menos en subvencións respecto ao ano anterior. E entón, a ver onde está a xestión deste goberno, porque, bueno, as decisións da Xunta e do Estado afectaron a todos os concellos, non sei se o das subvencións tamén, desde logo, aquí xestión non houve, non? E entón, neste proceso, nós o que nos preguntábamos é que pinta, non? Que pinta o goberno? Pois, para nós, non está a pintar nada o goberno. Non está a pintar nada, e o único que fixo este goberno no ano e medio que leva aquí, e por boca do seu alcalde, é dicir, primeiro, que o Concello estaba na ruína, porque se cansou de decir que o Concello estaba na ruína, e fai uns días na prensa o que dixo era que xa estaba saneado, que lías aquelo e parecía que quen estaba falando en vez do alcalde de Cuntis era Superman, talmente, non? O que pasa en realidade no Concello de Cuntis é que o Concello de Cuntis, e está claro, e hoxe o interventor nas intervencións que tivo agora non o confirmou,
tiña recursos para facerlle fronte a esta situación e de feito o está a facer e que este goberno vive de rentas. Vive de rentas, non sei hasta cando, pero vive de rentas, non? Non está tan mal o Concello cando hoxe o alcalde pretende mesmo aprobar un pago de máis de 200.000 euros en facturas ilegais, porque son ilegais, e non vai a pasar nada, e vai nas pagar, sei que, se se aproba. E non está tan mal o Concello cando non se chegou a acoller a un plan de rescate da Deputación, porque a Deputación propuxo un plan de rescate e o Concello non se acolleu, non estaba tan mal. E non está tan mal o Concello cando acabamos o ano 2011 cunha débeda viva de só 19.000 euros. E a pesar disto, hoxe en día o Concello non tan siquiera con esa débeda viva, acabou de pagala, pero non acabou de pagala porque o frente do Concello este superman, acabou de pagala porque os créditos, igual que cando nós pedimos un crédito ou unha hipoteca para a nosa casa, pasa o tempo do crédito da hipoteca e acabouse de pagala porque un vai pagando religiosamente todos os meses o que ten que pagar. E chega un momento que chegou o ano 20 ou o ano 25, depende o que non puxera o crédito hipotecario e acabou de pagar. E iso foi o que pasou. O único problema que ten este Concello é, e dixo tamén o interventor, é que non ten liquidez. E isto, entre outras cosas, o que fai é que se lle este pagando ás empresas que están prestando os servizos tarde, mal e a gasto. E, ademais, por unha falta de xestión administrativa. E o primeiro pago, e non lo dixo hoxe o interventor, o primeiro pago que se fixo neste Concello este ano a unha empresa foi no mes de maio. E hasta o mes de maio, aquí estuveron todas as empresas que prestaron servizos a 2 velas. E iso é o que hai. Entón, recoñeceu Noel, hai unha falta de liquidez e non ter liquidez ben dado porque existe unha absoluta desorganización aquí neste Concello a nivel financiero e levamos 2 anos así e sobre todo porque non hai orzamento e isto se está a converter para nós nun problema serio e o único responsable desto de que non haxa un orzamento o único responsable é o alcalde e o grupo de goberno. O alcalde e o grupo de goberno no ano 2010 criticaron duramente un orzamento que se presentou aquí, insisto, polo que nós fomos expulsados deste goberno. Eles mesmo votaron en contra dele. Estes son os feitos. Votaron en contra dese orzamento. Entón, se no ano 2010 o orzamento era malo para o PP, e según eles, según nós tamén, para os veciños de Cuntis, por que no 2011, cando chegan ao goberno, non fan un orzamento? Por que deixaron pasar todo o ano 2012 sin presentar un orzamento? Que fixeron cando chegaron ao Concello a este nivel? Nada de nada. Entón, se o orzamento era tan malo para Cuntis, o primeiro que tiña que facer era facer un novo orzamento. E o alcalde e o grupo de goberno son os únicos responsables dos 2 últimos anos fiscais e están a manter un comportamento con respecto ao que dixeron no ano 2010 incoherente e moi insensato, non? E nós, para rematar, a nós o que nos preocupa é que este plan económico financiero para o PP non é máis que un requisito legal. O PP non trae este plan económico financiero por conducción, trae porque lle obriga a lei a traer. E iso é o grave, non? Porque o que pretende o PP é sustituir a aprobación dun orzamento municipal por este plan. E así non se arranxa esta situación. E, ademais, este é un documento impreciso que non lle fai fronte aos problemas de Cuntis, que non atende, desde logo, as prioridades as que habería que atender e que, desde logo, continúa e continuará co grave problema de desorganización administrativa e fiscal, coa falta de xestión e, desde logo, coa falta de previsión financiera e de liquidez. Se non hai orzamento, non hai liquidez. E cando digan por aí que este Concello non lle paga as empresas, pois non vaia dicindo que este Concello non ten cartos, porque hoxe non o confirmou o interventor. Hai cartos. Digan que este Concello non ten liquidez, que iso é o que pasa, porque non ten orzamento. Digan a verdade, non mintan, non? E por todo isto, nós o que vamos a facer é absternos. E, ademais de absternos, vamos a demandar que se presente un orzamento municipal que sea realista, que atenda as necesidades dos veciños de Cuntis e que dote dunha vez de liquidez financiera este Concello e que se remate con esta falta de xestión
eu solamente no que se refire a certas cousas que se dixeron aquí neste pleno ou neste pleno sobre este punto, decir que é curioso que se diga que está saneado e que o Concello estaba saneado e que aquí non había débeda ninguna. Pois gustaríame que a voceira do PSOE me explicara por que na gasolinera de Cuntis non lle serve gasoil ao Concello de Cuntis, por que na xollería de Cuntis non lle daban nada, non vendían nada para o Concello de Cuntis, por que as placas que poñen Rúa Olimpio Arca e Rúa Xoan Xesús González, que eran 6 anos colocadas, todavía estaban sen pagar, nos chegamos aquí, si tamén estaba o Concello, porque non as pagou ela, porque ela era a que estaba. En canto a salir na prensa, eu quero dicir que eu en ningún momento mandei nada á prensa sobre o plan económico financiero, non o mandei nunca, decir que non fun eu que me mandou, non sei que me filtrou á prensa, que non filtrou, pois, sabería e sería con alguna intención, pero que por parte deste alcalde que nunca se filtrou nada á prensa. Eso está clarísimo. Decir que a única débeda que temos é de 200.000 euros e despois que se diga, bueno, se non son 200, bueno, se son 400 é igual, se é 400 que 200, creo que non é igual. Creo que non é igual. Cando ademais se sabe e se di aquí clarísimamente que 200.000 euros foron gastados sin atender a ningún tipo de procedimento dos que se siguen habitualmente neste Concello. Entón, me parece que é algo, pero parece decir eso sabendo que as facturas estaban aí e son facturas que todos vimos, sabendo que hubo comisións nas que se falou destas facturas e nas que se dicía das facturas se decía que algunhas, como foi o arranxo da Rúa da Fresiña, que era unha obra para que se habilitaran 50.000 euros para a urxencia, porque había un trato, certo, que vimos todos, pero que a maiores hubo moitos máis gastos que eses 50.000 euros na Rúa da Fresiña, que foi o facer as aceras, que ao mellor non requerían tanta urxencia, pero gastaronse mal. E que en día eso, pois di todos aqueles gastos de ilusión e demais que xa se falou tamén na comisión pertinente de que foron gastos que durante 15 días, un mes, pois uns gastos impresionantes, non? Que moito máis que un todo ano. Entón, eu penso que este plan económico financiero, que un dos obxectivos que ten é pois evitar o continuar endebedando o Concello. Está claro que se no 2012 e no 2013 se actuara igual que se actuou no 2011, a deuda do Concello se triplicaría e que creemos que hai que isto é o que hai que facer. Tamén sabemos que a anterior interventora, que por certo estuvo ben pouco tempo aquí, desde que nos entramos no Concello, porque entre as vacacións e unha baixa que por problemas de saúde pois tuvo que coller, estuvo máis de 7 meses sin vir por aquí, dixo que o presuposto deste Concello, que estaba infladísimo e que era de 3.300.000 euros, que habería que reducilo nuns 800.000 euros como mínimo, que son... Fixos ademais despois de recoñecer ese gasto, despois de recoñecer un gasto de máis de 200.000 euros que, como di intervención en secretaría, está realizado a base de calquera tipo de procedimento legal. E o PP o que fixo, e este goberno o que fixo foi dar por boas unhas facturas sin informarnos para nada. Primeiro deu por boas estas facturas, a Layas mandou ao Ministerio, cando houve concellos que non actuaron desta maneira, porque, home, se un informe de intervención di que hai un gasto irregular de 200.000 euros, o que ten que fazer o alcalde é non escandalizarse na prensa, como fai
vai, e despois mirar para outro lado, despois administrativamente non facer nada e dar por boas unhas facturas sin facer nada. Primeiro salimos na prensa, estamos escandalizados porque isto un gasto, isto é a ruína, non sei que. E despois metémolas aí no saco, mandamoslas ao Ministerio e legalizamos o que a todas luces, según os informes dos técnicos, é ilegal, sin depurar responsabilidades, sin saber nin por qué nin por qué non. Entón, o que hai que facer é depurar responsabilidades, porque se está a xogar cos cartos dos veciños, esa é a nosa opinión, e hai que adoptar medidas legais e deixarse de teatros, porque aquí hai moita teatrada, salimos escandalizados, que é unha teatrada, para despois total chegar aquí ao pleno e pretender aprobar estas facturas. E que xa está. E isto que é a lei do punto final, xa. Pagámonos e olvidámonos do tema. Pois mire, non. Nos, o que se está pretendendo, ademais, traendo a pleno isto, é o grupo do goberno e o alcalde está que pretendendo é que nos lle demos cobertura legal a algo que a todas luces é unha ilegalidade. E nós, desde logo, imos votar en contra deste recoñecemento extrajudicial, porque, desde logo, nós non imos a ser cómplices desta ilegalidade. Non vamos a. Vamos a ver, hai que, eu quero aclarar, que xa se aclarou tamén na comisión, que, e creo que está por aquí, en algún sitio na acta, pois, que a decisión de metelas ou de non metelas que depende do interventor, que non depende do alcalde. Creo que neste caso Leo podría explicar mellor, se ten a ver, explicarnos, que xa nos explicou no seu momento tamén na comisión. As facturas que se non era a decisión da alcaldía, as facturas que se incluían non se incluían aquí, era a decisión da persoa que estaba a cargo da intervención no momento en que foi da aplicación do decreto. Bueno, vale. Pero é que un alcalde o que non pode facer é meterse na man un expediente como era aquel, tan complexo como era aquel, a un interventor accidental, que mesmo o interventor di na acta que si o interventor entende que ningún xuiz lle vai a pedir responsabilidades a un interventor accidental. Por qué? Porque un interventor accidental non está capacitado para elaborar o que elaborou. E o alcalde consentiu que elaborara o que elaborou. O sea que o responsable último é o responsable político. Porque, Concho, si incluso dentro do gremio dos interventores hai discrepancias entre o que fan uns e os que fan outros, e temos aquí un alcalde que lle mete na man un expediente tan delicado como este, e estamos a falar non dunha factura dunha plantilla, estamos a falar de máis de 200.000 euros, e metelle na man a un interventor accidental que despois, responsabilidade ninguna, xa o di o interventor actual. O interventor entende que ningún xuiz lle vai a pedir responsabilidades ao interventor accidental. Por qué? Porque non está capacitado. Que fácil é, mételle na man a este e xa está. E iso é responsabilidade política. Así que non me veñades con contos. Concho. É que isto non se trata, é que está clarísimo que o alcalde non lle meteu nada, sino que o había que facer. O había que facer. Non é cuestión de que lo metera o alcalde a ninguén na man. Esta era unha cousa que había que facer. Pois había que naquel momento, tiñamos un interventor accidental por estar a señora interventora titular da plaza de baixa. Por eso lle tocou a él. Non foi por outra cousa. O señor alcalde explícalle que no Real Decreto existía a posibilidade de meter as facturas ou non. E que nese momento decidiuse metelas. Vale, decidiuse metelas pedindo algún tipo de informe a unha entidade superior? Non. Hai algún tipo de informe aquí asuntado ao que se mandou que diga non, é que de tal sitio de tal outro nos dixeron que era mellor metelas? Non, porque ao mesmo tempo a postura do interventor é a segunda. Entende que é imprescindible que as facturas estén conformadas. O sea, incluso dentro dos interventores hai que pensar dunha maneira e hai que pensar doutra. E o alcalde explica que existía a posibilidade de meter
Home, si, perdona, pero si eu estou nese lugar, o que digo é, hai posibilidade de metelas ou non? Pois vamos a verlo, porque isto é unha ilegalidade. E decir agora que o Concello vai ter que pagar 200.000 euros porque sí, Vamos a ver, pois, o millón resulta que un interventor fai o seu informe e di que hai que pagalas e resulta que hai discrepancias e eu sou o alcalde e digo, pois mira, vou pedir un informe a alguén por aí antes de darle pariente a esto, porque é moita pasta. É moita pasta. Moita pasta dos veciños. Non é nosa. Eu quero dicir que a responsabilidade de metelas que en ningún momento foi do alcalde, senón que o interventor accidental naquele momento que pediu, e así foi que estivo aquí e veu a reunirse con ele e coa técnica de intervención a titular desta plaza, Mónica Bello, que estaba naquele momento de interventora en Vilanova, e foi ela a que dixo que sí, que según ela, según o seu parecer, que había que metelas. Foi do alcalde por omisión e estou esperando ver o informe de Mónica Bello. Foi do alcalde por omisión. Porque a ver se seguimos na misma. O conto das vallas da lida para meter a de... Non, xa me dixen por teléfono. Non, aquí o teléfono e xa mo dixo de boquilla. Aquí hai que traer informes. Non hai que falar de boquilla. Hai que traer informes. Non, como dixo Mónica Bello, xa está. Dixo non, escribirlo. Dixo nada do sitio por escrito. Dixo non reflexar. Non. Se eu teño dúbidas, son 200.000 euros, que non é pagar 4 plazas. Procedemos entón á votación do punto número 4. Aprobación se procede ao coñecemento especial de débregas por pleno número 2/2012. Concelleiros que votan a favor, en contra, abstencións. Punto número 5, dación de conta da liquidación do orzamento municipal do 2011. Dase conta. Podemos intervir? Sí. Bueno, nós o que queremos facer constar e é, unha vez máis, e isto tamén fai referencia a todos os puntos anteriores, é que o informe de intervención indica que a liquidación do orzamento fai constar que o informe de liquidación do orzamento di que o retraso na presentación desta liquidación incumple o límite legal e que case chega ao límite para afectar a participación do Concello nos tributos do Estado e recomenda que se adopten as medidas organizativas necesarias para evitar isto no futuro. E, como decimos, isto é máis do mesmo do que durante todo este pleno estamos a falar e nos parece preocupante. Vayamos o punto que vayamos, é unha cuestión que permanentemente está aí. A falta de xestión. Punto número 6, comunicacións. Hai dúas comunicacións para o pleno, unha da Asociación Cultural do Cerredoiro sobre que solicitan que se poida facer de novo uso do manancial que está no Parque do Castro, sabemos do camino que vai a ter como desde antano se viña a facer. Decir que sobre este escrito dirixido ao alcalde e que estaba na carpeta para que todos o puderan ver, os demais membros, que se mandou o mismo escrito a termos de Curtis con un oficio do Concello pedindo que, por favor, que expliquen as causas de isto para, unha vez que tengas as túas versións, pues, poder falar sobre elas. O seguinte podemos ter intervencións ou... sí. Sí.
nos entendemos que do que está a falar o Fervedoiro é dunha realidade. Eu non sei que causas nos van a explicar, pero entendo que dos que están a falar é unha realidade e que realmente o que están dicindo eles de que as augas da Burga do Castro, sobre esas augas, estes veciños deste concello tiñamos uns dereitos e tiñamos unha servidume sobre o uso das augas e tiñamos unha servidume de paso, como eles señalan aquí, até ese lugar, eso é unha realidade que todo o mundo neste concello coñece e sobre o que non debería existir ninguna dúbida. Ou nós así o pensamos e así o declaramos no pleno, porque se nos está pedindo que digamos tamén neste pleno o noso parecer. Nos somos moi claros en isto. Si queredes simplemente chamalos ou mandarles chamalos, bueno, mandaste por escrito ou chamaste todos? Mandaste por escrito. Bueno, para que digan o que lle parece a eles, que expliquen as causas, vale. Nos, a marxe de que eles expliquen as causas, entendemos e creemos que efectivamente non están falando por falar. O seguinte, non sei, Fátima. No, non estamos de acordo con o que estou falando. É unha burga bastante pública e temos que é necesario as estruturas que É o seguinte, un escrito de Barraquel Liñeira Caeiro que solicita que se lle resolve un problema que parece que ven arrastrando desde hai tempo sobre o incremento de algúns recibos de agua. É dicir que desde este concello que pasou o fontanero que pasou por ali varias veces, que é mentira que nunca ninguén fose facer esas lecturas e que desde aquí non teño justamente aquí ahora, pero que sí que se mandou o oral requerimentos para que expliquen por que hai este incremento no recibo de agua. E que o fontanero municipal pasou por ali tamén varias veces. Pero se o fontanero municipal, non sei se queredes facer, se o fontanero municipal pasou por ali varias veces, o que hai que facer é decirlo a esta persona, pero non vir a obligar a esta persona a chegar a presentar isto nun pleno, porque leva con escritos desde o 22 de decembro do ano 2011 e vai a facer un ano, e resulta que en un ano está dicindo que nunca se fixeron lecturas, o sea, está dicindo unha serie de cosas que parece ser que non é así e porque non se lle dixo que hai que esperar a chegar a un pleno. Isto non é certo, o fontaneiro pasou por ali concho, pero decídello por escrito, decídello porque non se lle di e se lle explican as cousas aos vecinos. Punto número 7, resolución da alcaldía. Punto número 8, resultados de información. Punto número 9, informe trimestral de morosidade. Punto número 10, mocións. Moción dos concelleiros non adscritos contra a Lei 10/2012 de tasas judiciais publicada en 21 de 11 de 2012. Como todos podestes ler nesta moción, en principio se ratificou, se non sei cal está aquí, se a versión ratificada. Sí, está ratificada porque cando se fixo a moción e se presentou, ainda estaba en trámite parlamentario e despois xa se convertiu en lei. Esta, como xa oímos moito nestes días na prensa e todo o demais, estas tasas o que van a facer é que aquí neste país haixa unha tasa ou sea unha xustiza para que a poida pagar. Ademais, o máis raro de todo é que cando se fixo a lei de tasas, de derogación das tasas, os motivos da propia lei
facía única e exclusivamente referencia á Constitución española, referido ao noso artigo primeiro, propugna a liberdade, xusticia, igualdade, pluralismo. Eses foron os motivos polos que se anulou un decreto que viña do ano 59 de sancións de tasas judiciais, de cobro de tasas judiciais. Esta lei dispón de modificar un tempo de goberno do Aznar, entonces empezaron a pagar tasas, creo que eran empresas que facturaban máis de 7 millóns de euros. Esta é unha auténtica barbaridade. O que vai a facer isto é que a xente non pode acudir á xustiza. Os funcionarios, concretamente, o sea, a xente en xeral, os funcionarios, como sempre, aquí somos os culpables do desastre deste país, non tiñamos que nombrar procurador nin abogado, cousas referidas ao noso traballo como traballadores da administración. Agora temos que nomear procurador, abogado e pagar as tasas judiciais. O sea que automáticamente o dedo pode funcionar como queira. O dedo pode funcionar como calquera. E ao mesmo tempo, ao impedirle a xente acudir á xustiza, o que nos temos que preguntar é se vamos a encontrarnos dentro de un certo tempo co mesmo problema que cos desafiuzamentos. O sea, non podo acceder á xustiza e ir a arreglarle as cousas, entón vou non tomar problema. É unha cousa que, ainda que parece unha barbaridade agora, se cada dentro de non moito tempo, encontramos outra vez con noticias que saltan as áreas. Entón, aquí propoñemos nesta solicitar ao defensor do povo a interposición dun recurso de inconstitucionalidade e máis instar ao Parlamento Galego a pronunciarse sobre esta lei que interpoña tamén o recurso de inconstitucionalidade, que coidamos que é moi fácil de ganar. Nos estamos totalmente a favor desta moción, porque aquí tiñamos unha parecida para ter, pero cando vimos que había isto, pues xa parecenos totalmente coherente, que ao final hai que só dar posibilidade a justicia ás persoas que teñan recursos, e as persoas que non teñan recursos, pues non sei como van a facer para defender os seus derechos. Votamos entonces esta moción. Concelleiros que votan a favor da moción, en contra, abstencións. A verdade que é unha pena que incluso, se me permiten, que hai xente do Partido Popular que está salindo á prensa dicindo que abogados levan en hoxe un de Coruña que estaba en contra deste tipo de cosas, e que aquí no Consello de Juntas pues, que un grupo de goberno que vote en contra. A verdade que me parece lamentable. Moción 2, moción dos concelleiros non escritos contra a desaparición das tarifas do último recurso. Esta moción está previsto que queren facer desaparecer a tarifa do último recurso, que é a melloría dos veciños daqui de Funtis temos o suministro eléctrico. No momento que desapareza esta tarifa do último recurso, temos que acudir ao mercado libre indudablemente. Aquí neste país sempre os motivos para privatizar, liberalizar e todo máis servizos, porque estes son servizos esenciais, enerxía das nosas casas, o único que se conseguiu foi que os monopolios levaran máis e que non haxa competencia ninguna e os precios encarecerse. Vannos a meter a todos no momento que eliminen esta tarifa, as nosas recibos eléctricos vanse multiplicar por bastante. Temos os exemplos de todo, en cada unha das cousas que se privatizou, se liberalizou, en este caso é liberalizar absolutamente, que o que nos queda é pagar un 20-30% máis o que nos cae, porque nós aquí indudablemente somos, dada tamén a nosa dispersión secretario, non lle interesamos a nadie. Entonces, que verá pagar? E se non, con velas. Entonces aquí nos propoñemos un acordo de instar ao goberno do Estado a replantearse esta decisión e manter o TUR mentras non se garanticen as condicións adecuadas de competencia e transparencia no sector. Os vistos nestes días na televisión e todo demais a transparencia que hai nun sector totalmente que é un oligopolio.
todos sabemos, hai un punto na Nacional 640 ao se pasa por Torán, que cada vez que chove os coches saen fora da carretera. Cando nos estábamos no goberno, nos solicitáramos ao Ministerio de Fomento que se estudara por que pasaba eso, porque non era un caso puntual de que era unha vez que non foi un coche solo, é que cada vez que chove é raro que non salga algún coche. Entonces, pois, desde o Ministerio de Fomento solicitaron que poñer puntualmente unha sinal, analizando o perigo da curva, simplemente cando chove con ese sinal e despois sacas. Non sei quen é a persoa que se encarga de poñer a habilitar, supoño que será o servicio de mantenimento da carretera, pero eso. Entonces, nós o que queremos é que se analice porque esa curva bota fora os coches, porque creo que todos conocemos alguna persona, e conozco alguna, é que me dixo que non iba rápido cando subía por ali, simplemente que se lle foi o coche e punto. Entonces, con esta moción podamos instar ao Ministerio de Fomento, primeiro, a estudiar definitivamente a problemática existente no citado punto kilométrico e a realizar as melloras necesarias para que non volva a haber accidentes cada vez que chove. E, mentres tanto, o que se pretende é que se sinalice, pero xa cunha sinal definitiva, porque ese sinal de pouco non sirve que ao mellor de repente empeza a chover, non hai a sinal, ven un coche e bota fora. É mellor que este unha sinal definitiva e polo menos así a xente que non conoce a perigosidade desa curva, pois vai ir a despacio cando pase por ela. Votamos entón esta moción. Conselleiros que votan a favor desta moción. Outra das mocións é, bueno, desde fai varios anos o Concello de Cuntis sempre colaborou co programa Presto na Casa. Fixéronlle un local, primeiro foi na RAM e despois foi no Centro Patela, para que as familias con nenos de 0 a 3 anos se reunieran ali unha persoa para levar a cabo actividades de atención, digamos, a estes nenos e nenas de 0 a 3 anos. Despois de que a Xunta de Galicia lle retirara a aportación á Fundación Preescolar na Casa, pois creouse a asociación Medrando a Par. Esta asociación sigue un pouco ca liña de Preescolar na Casa. Este ano, pois no Concello de Cuntis, en vez de cederselle un local, o que fixeron foi derivar os nenos ao local das amas de casa. Derivar, non sei por qué, non sei por que non se lle cedeu un local como se fixo ata agora, ele derivouse aos nenos, pois a súa familia, lógicamente, ao local das amas de casa, que a nós, sinceramente, non nos parece o máis correcto. Tamén sabemos que en diferentes concellos se levou a cabo se firmou un convenio, Moaña, con Cesures, hai varios concellos que se firmaron convenios con esta asociación para cederlle ese local desde o concello, cederlle ese local e para que levaran a cabo as actividades pois nun local municipal. Entonces, pois, nos desde o Grupo Socialista o que queremos é instar ao Goberno a que siga un convenio coa Asociación Medrando a Par, no que o Concello colabore coa cesión dun local municipal para que poida levar a cabo a realización de actividades e a asociación se comprometa á dinamización educativa na atención a pais e nais con nenos e nenas de idades comprendidas entre 0 e os 6 anos. Igual que se fixeron noutros concellos, nos temos por aquí o do Concello de Ponte de Cesures, pero nos que hai máis concello, porque o de Moaña, quero recordar, que se levou a cabo esta dentro deste convenio e non hubo ningún problema, non sei que problema hai aquí no Concello de Cuntis. A ver, o único problema que pode haber que había no Concello de Cuntis é que cando esta asociación veo aquí e dixo que eles que lle cobraban aos usuarios de cero, dende sempre neste Concello a asociación Humana de Lugo nunca se lle prestou nada. Foi precisamente ese o motivo polo que se derivou para un local, se pideu alguén que lle cedese un local para poder ter o local. Pero si sabes que os rapaces as familias pagan 10 euros por cada rapaz. Entonces, a ver, evidentemente esa foi unha das razóns. Despois, pois a secretaria creo que non sei. O que eu lle decía a Antonio é que como esta moción leva a votar unha
acordo de competencia municipal, pois que non é igual que as outras, que tense que votar para poder votarse sobre o acordo, é necesario primeiro votar a urxencia. Bueno, a nós sorprende-nos primeiro dúas cousas. O que xa dixemos de que outros concellos, non somos aquí o de Pontecesures, que se firmou en Valga tamén, sí, en Moaña, en varios sitios, se firmou un convenio que supoño que non sei, sería un convenio tipo que supoño que terá a asociación e non houve problema ningún. E sorprendenos tamén que o Concello non poda colaborar con un local, pero se pode colaborar en enviar as cartas a todos os pais e nais para convocarlos a unha reunión. Entonces, hombre, estas cousas pois son un pouco, por unha parte non colaboras co local e por outra sí que lle mandas a todos os pais e nais unha carta que me supoño que salería do Concello de Cursos para convocarlos a unha Claro, evidentemente, porque a ver, evidentemente nos axudámoslle a difundir isto. Claro, pero entonces axudámoslle por un lado nunha cousa e noutra non sei, a parte da cuota esa que se paga é unha cuota única de 10 euros, pero non se cobra máis, non se cobra todo o ano. É como se fora socio da asociación, digamos. Entonces, se é unha asociación que está levando unha actividade, tamén as asociacións que están, digamos, no Concello de Cuntis cobran aos seus socios, e depois utilizan lugares municipales. Non sei eu que problema hai, non o sei. Eu non me refiro a eso, non me refiro a que non se poda acceder ou que se poida. Eu non me refiro a eso, simplemente o que digo é que como é un acordo que previamente as mocións anteriores están reguladas no artigo 46 da Lei 7/85, que son unha especie de logos ou declaracións institucionais que non votan ou non teñen como xeto adoptar ou tomar un acordo. Simplemente digo eso, esta como é outro tipo de moción, porque realmente requiere un expediente, simplemente digo a forma, non o Claro, fin. eso non Sí, se simplemente me refiero a eso. O que non entendemos é que problemas hai para firmar ese convenio. Eu non temos a moción. Nos podes decir cal é o que se pide nesa moción? Dicimos que se firma un convenio ca asociación de Alba Paz no que o Concello colabore e a asociación, bueno, co local é a asociación que imparta as actividades que ten que impartir. Que non ten máis eso, é que ao que menos parece lógico que se dirive a outro local que A mí non me parece temerario, que por parte do alcalde se mande a esta asociación que está a tratar con nenos tan pequenos de 0 a 3 anos, non? Que se este mandando por parte do alcalde a esta asociación que que desenvolva a súa actividade nun local como das amas de casa, que eu coñezo ben, e un local que non reúne as condicións necesarias para que ali estén nenos con ese tipo de actividades que fan de 0 a 3 anos, me parece un pouco temerario por parte do alcalde. Ao mesmo tempo, non sei se o mellor algunha tallada política destas partidista quiso sacar con os 25 padres ou os 50 padres, cando efectivamente nos enseñaron unha carta na que firmaba o alcalde e era o alcalde o que convidaba aos pais. Eso non ten nin pés nin cabeza. Non ten nin pés nin cabeza. E, hai moitas maneiras de facelo. A mí, Toño, ahora me estaba apuntando unha. Oye, se a solicitude ven por parte dos pais e todos os pais son membros desta asociación, oye, se esta asociación se pode dar de alta como unha asociación de interese municipal, eu propongo cosas que ao mellor a secretaria me di, no, o que estás propoñendo non é legal. Bueno, pois, decides mi xa está. Pero, bueno, que hai maneiras, ten que habelas. E que cando concellos como o de Moaña, o de Pontecesures ou o de Valga son capaces de facelo, por que nós non podemos facelo? Haberá que buscar a maneira. Haberá, se se quere, podes. Pero, dende logo, mandar aos nenos a un sitio que ali morren o frío, que ali teñen un chan, non sei que lle puxeran moqueta agora, pero porque antes estaban moi ricamente ali metidos na omis da parte de arriba, con un chan aceitado, con, vamos, aquelo que non ten nin mobiliario, nin nada de nada, aquelo non reúne as condicións aceitadas para ter ali durante tempo, que non están ali 10 minutos os nenos, que botan horas. Solamente quero decir que o local foi o local que viron os que viñeron aquí, que dixeron que les valía perfectamente e que a única razón foi que cando eu comentei o de que os pais teñen que pagar, que dixeron ten cuidado, porque aquí neste concello os que cobran non se lle prestan locais única e exclusivamente. En canto a que morren con frío é mentira, porque dispoñen de calefacción e aparte sigo dicindo que os propios directivos
asociación estuveron ali vendo o local e dixeron que lle parecía perfecto. Pois moi ben non lle debeu parecer cando os usuarios protestaron. Moi ben non lle debeu parecer. Non sei, se protestaron ou non, non sei, porque a mí ningún deles dixeron nada. Chamareinos por teléfono para que me digan se esas queixas son unha Ou mande por outra parte carta. Mande outra carta. Bueno, entonces, ¿cuál es el procedimiento? Porque nos, sinceramente, A ver, creemos que, claro, que se paga siguiendo un procedimiento que teníamos que seguir, no hay problema ningún. Pero para poder tratar o tema, primeiro hai que votar a urxencia. Porque é como se fose un asunto, unha proposta, pero que non está dictaminada, nin está no orden do día. Entón é unha moción do 97.3. Unha moción urxente, pois hai que votar a urxencia. Entón, primeiro tedes que votar a urxencia para poder seguir adiante con isto. Vale. Votamos a urxencia, sí, e nós estamos todos de acordo. Concelleiros que votan a favor da urxencia? E sometemos a votación a moción. A moción, de todas maneiras, o ceder un local, un ben patrimonial a unha asociación sen ánimo de lucro, que non sei se é o caso, porque eu non coñezo tampouco o caso, requiere un procedimento. Entón, creo que o mellor, claro, se a cesión con carácter gratuito, que tamén o sei, se vai ser con carácter gratuito, pois ten que adoptarse en pleno por maioría absoluta esa cesión. Entón, requiere un informe, un procedimento. Aquí xa se votaron outras e xa se aprobaron outras, sin problemas. Bueno, é o que vos digo, é dicir, Sí, A ordenanza está feita porque a elaboramos nós, e aquí xa se aprobaron unhas cuantas, e se pode facer, xa hai unha ordenanza de cesión de locales. de cesión de locales. Bueno, eu digo iso, eu admiro iso, dicir. Bueno, pero aparte de eso, si mañá unha entidade que ten interés municipal neste concello está pedindo non unha cesión dun local para usar, é que non é unha cesión dun local, Non sei é, como é. oye, que a OMIS e a Casa da Cultura estamos pedindo continuamente para facer un acto, para facer unha actividade, para facer unha... Non se está pedindo unha cesión dun local, non é unha cesión dun local, é que queren facer unha actividade concreta, non queren o local para ter unha chave do local e ter ali as súas cousas. Simplemente como non sei exactamente como é esta situación concreta, é dicir, que tipo de cesión é, ni por tanto tempo, ni A por ver, tanto non simplemente digo problema iso, nada máis. Digamos, Vamos a ver. que sea Un analítico. momento, vale. Aquí hai un convenio que firmamos outros concellos, un pedido á asociación que vos remito unha copia e xa está, que non é tan difícil, vamos. E eu son parte afectada ali, porque tengo un fillo ali, e Antonio, perdón usted, señor alcalde, pero que eu non veo nas condicións, entende? É dicir, non veo nas condicións, é dicir, a miña nena vai ali, e a miña muller tuvo que levar un edredón porque había que poñer o neno na plaqueta, entendes? Entonces, é moi grave, e me parece moi grave, tanto sexa o meu fillo como sexa o dos outros pais. E se estuxe aquí eso, foi porque nos enteramos, e sabeu na prensa tamén, que todos os concellos están firmando os convenios e non pasou nada, sino chamada a Valga, que en Valga o señor Maneiro o firmou antes que a Jesús. Entonces, eu creo que non é. Vamos, as cousas hai que querer. Simplemente decía como facelas en función de como sexa o caso concreto, simplemente. Non que sexa imposible, non moito menos. Para iso están as cesiones locales. Nada, eu feliz, claro, non votaré. Concelleiros que votan a favor da moción? Eu vou máis ver porque neste caso teño un fillo que asiste a ese programa e Mais que você a favor, non? non quero ser... A última moción é unha moción sobre o tema o programa de teleasistencia. Sabemos que o Partido Popular retirou 32 millóns de euros do inserso que se dedicaba ao servicio de teleasistencia en todo o Estado, bueno, salvo en Ceuta e Melilla. Sabemos que este servicio tamén é usado por máis de 125.000 personas e na provincia esperan a 100.000 personas. Entonces, queremos que sabemos que a Deputación tamén ven costeando hasta ahora o 25% do custe dese servicio, isto como se de Galicia, e o que queremos é que o Pleno do Concello que inste ao Ministerio de Sanidade e Servicios Sociais para mostrar o seu rexeitamento á eliminación da partida dedicada á teleasistencia en todo o Estado español, e instar a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra a manter este servicio de teleasistencia sufragados do Conce e mantendo os convenios co Concello na mesma proporción actual. Creemos que é un servicio totalmente necesario, que é básico e que non se pode retirar porque
gracias a si se retira, pois moitas persoas quedarán desemparadas dependendo dos vecinos. Se os teñen ao lado, a veces, non sei o caso. Concelleiros que votan a favor da moción sobre o servicio de teleasistencia domiciliaria. En contra. É increíble, servicios básicos, Dios, é que eu estou alucinando. Bueno, pois nada, mellor que morra para personas que non teñan que chamar. Esperemos que non pase, porque a mí na tendencia me quede creo que non chica, sí, claro. É que despois desto, a verdade, que unha queda atónica. Bueno, a verdade é que nós teñamos unha pregunta que xa saleu aquí a debate fai un rato, pero como non se nos respostou, pois, non se respostou neste caso ao grupo non adscrito, pois queríamos preguntar. Sabemos que o costo foron 10.000 euros, pero cantos kilómetros de pista se desbrazaron con esos 10.000 euros? 60 kilómetros. 60 kilómetros de pista. 60 kilómetros. 60 kilómetros de pista, 10.000 euros. A canto sale cada kilómetro? A 100 euros. No, sai nada. No, 10.000 entre 60. Foron 10.000. ¿Qué? 10.000 entre 60. Son casi Que coste nada, Casi 60 kilómetros. Madre de Dios. a 150 de algo. 166 con 666. Que es como pasarelo. Madre de Dios. Claro, pues sí, vale, pero non somos tan rápidos nas matemáticas, a veces é mellor que unha manda calculadora e quedar un poquinho máis asustados cando cada kilómetro se divide por 166. Dios mío de mi vida. 166, bueno, isto é un mal que estaba por Fullo de Fusto, non? A verdade é que habría que botar gastos de canto costa tendo os tractores parados, bueno, 1,5 neste caso, supoño que Caldas estará aproveitando nós, o sea que nós lo utilizamos, polo menos que utilice Caldas que lle limpien as cunetas aos seus veciños que han de estar máis contentos con nós. Despois, queríamos saber se teñen constancia de que hai unha parte do colexio que está sin televisión. Non sei se está sin calcouxa, non. Creo que xa está solucionado. Está solucionado? Sí. Esperemos, porque iso son esta semana que fixo tanto frío, pois había unha parte que estaba sin Sí, televisión. foi un mes. E despois tamén hai, tamén no colexio, hai uns servicios que non poden funcionar por falta de auga. Pois tamén debería estar solucionado. Debería estar solucionado. Sí, sí. Había un técnico aí que dixo que iba a pensar. Non serán as preguntas que tiñan aquí, porque... Bueno, de esos 60 kilómetros de pistas, vamos a volver para las pistas, por ahí deixoume, mi madre. Vamos a ver, esos 10.000 euros de pistas son de traballos que se fixeron antes de agosto, claro, porque a factura é do 31 de agosto. Esa factura foi unha equivocación da empresa, xa se devolveu. Devolveuse a factura e que entrou outra, claro. Entrou a factura que tiña que entrar. Ah, e a factura nova de canto é? Está en esa cantidad. 10.000 A euros. empresa mandou a factura E equivocadamente. entonces que foi o que cambiou? A fecha, non? Mandar nada, se tiña que mandar No, nada. estaba o contrato feito e a xente ou a oficinista pois, mandou a sintarse conta que estaban traballos sin terminar. Ah, estaban os traballos sin terminar, entón depois mandarla con outra ata. Devolveu-se a factura. Devolveuse xa non é do 31 de agosto, é de setembro, de outubro, do día que sea. Está en Vale. intervención. Vale, 60 kilómetros. Bueno, estamos facendo as contas, e que isto deixamos así un pouco avaneando. Eso era pasar 10.000 litros de gasol, sin contar con que pagar os traballadores, hombre, tenía que quitar algún litro, pero 7.000 litros de gasol, madre de Dios. Mira, e logo, claro, un cando, porque eu recordo que nos cando estábamos no goberno e se facían este tipo de traballos, home, si era co trato municipal, sempre daban parte do que limpiaran ese día, non?
E cando era con, e cando era con unha empresa externa, pois había previamente, se establecían unhas zonas de corte e había uns informes municipais que normalmente pois, se facían a base na oficina técnica e unha certificación despois dos traballos. Aquí hai certificación dos traballos e hai informe previo. Tens intervención os partes do que Os que, perdón, os partes de fixo cada día. E das zonas que fixo o relator. está en intervención. Os partes. Sí, bueno, Pero os partes que son exactamente. pois o boletín, se podía chamar, o traballo que fai diariamente, que fixo diariamente a máquinas. Sí, pero